Imos coa información deportiva. Esta fin de semana o Puebla afronta un novo reto na preferente futbol. O equipo xogará contra a Vitoria de Coruña, un rival forte que chega ao cuarto posto. Ademais, cambian o horario habitual para tentar atraer a máis público. Os da Pobra prepáranse para afrontar un novo reto no seu camiño polo campeonato. O equipo, que se mostra esperanzado, terá que enfrontarse á Vitoria de Coruña, un rival difícil que chega ao encontro no cuarto posto da clasificación. Así mesmo, esta semana prodúcense cambios respecto ao horario habitual, buscando un maior público. Vamos xogar ás 12 de mañán, vamos a mirar a ver si nos compensa, porque, a ver, polas tardes, tantos partidos que hai na televisión e agora estáse poñendo de moda xogar ás 12 da mañán, porque de feito xa ves, o domingo xa houve 5 partidos ás 12 da mañán e cada día vai haber máis. Vamos a mirar a ver se podemos arrastrar algo máis de xente, porque se non xoga o equipo da Lao, do Concello da Lao, pois a mellor algunha xente ven a ver o noso. O que pasa é que hasta creo que nos vai a tocar mal tempo, por desgracia, pero bueno. Así mesmo, outra das principais preocupacións é a dificultade do partido. Contra a Vitoria de Coruña, que vai de cuarto, leva 9 puntos, nós vamos de sétimo, temos 6 puntos, non, eles teñen 11 e nós 9. Bueno, esperamos ganar, ainda que é un equipo moi duro, porque de feito levan 2 goles en contra, o sea que defensivamente son moi fortes. En canto ao arranque do campeonato, o adestrador destacou que as primeiras xornadas foron complicadas, especialmente polos rivais contra os que se enfrontaron. Sen embargo, mantén a esperanza nun bo futuro para o equipo. Home, hasta ahora pouco se pode valorar, levamos 6 xornadas, nós xogamos contra os 3 dos rivales que van pola zona baixa, que, bueno, iso son circunstancias. O único que tivemos así un pouco de nivel foi o Pol, e, bueno, ahora este domingo xogaremos contra a Vitoria e esperemos conquistar a Vitoria, porque o equipo está ben montado, ben estruturado, e os rapazes están con moita ilusión. A pesar das dificultades que se presentaron en algúns partidos, como un empate nos últimos minutos ou unha vitoria por pouco, o adestrador confía en que o seu equipo pode avanzar e seguir mellorando. Feito os partidos que empataron, pois circunstancias de fútbol, como che teño dito moitas veces, marca o Sigüeiro no minuto 93 e que vas a facer? Cando levas todo o partido ganado, e mismamente o outro día contra o Pallo Saco, na primeira parte tiñamos que haber marcado algún gol máis, non fomos capaces, e na segunda nos meteron atrás e tuvemos 3 contras, e nunha delas marcamos o gol, pero podemos marcar un gol máis na segunda parte. Pero, bueno, hai que seguir loitando, e os rapaces achigos están comprometidos, e están ilusionados, e a ver se sacamos este partido, que é moi importante. O adestrador do Puebla tamén tivo palabras para o seu veciño da preferente, o Ribeira, que, segundo el, poderá dar moito que falar nesta tempada. O día que viñeron a xogar contra nós, era o primer partido de Liga, tampouco se pode valorar moito, pero a mí gustoume como xogaron. Bueno, o que pasa é que polo que eu vexo, esta Liga en preferente para nós non é como na primeira, hai moita diferencia xa na calidade dos xogadores, en todo. Bueno, pois eu vexo que van a subir que non van a estar aí abaixo como están agora. No tocante aos equipos favoritos na competición, sinalou a Negreira como principal rival a batir, aínda que tamén recoñeceu que o seu equipo ten moitas posibilidades de medirse a eles, se seguen traballando duro. Penso que o Negreira, por potencial, debía de ser o que este arriba. E despois os outros, eu teño moita fe nos meus xogadores, que vamos a facer unha temporada para manternos. É a nosa ilusión, de momento, manternos, conseguir os puntos necesarios para non sufrir estar pendiente de descensos, nin cascada, ni nada deso. O Puebla xogará este domingo ás 12 contra a Vitoria da Coruña, un partido clave para seguir sumando puntos e avanzar na clasificación. E no caso do Cidade de Ribeira, competirán tamén o domingo á mesma hora de visitante contra o equipo de Órdenes. 2 enfrontamentos que seguirán definindo a clasificación dos da comarca na preferente futbol.